Vamos ver, María, que estás movendo, eh, ollando un libro sobre cine. Estou mirando un libro sobre cine, pero especificamente sobre o cinema e os cines en Santiago. Anda. É publicado por Giverni, a verdade que son, creo que, a ver, 4, 6, 8, 12, 12, son 13, digamos que o, que o libro está dividido en, en 13 capítulos, cada un deles está escrito por un autor distinto, pero é todo alrededor do cine, decir, desde as orixes do cinema, cines en Compostela, Cine Universidade Compostela, e a plástica cinematográfica, eh cine de animación con Compostela de fondo. Verdad? todo o mundo todo que todo... que hai un Noche de Meigas, eu ese, eu esa película non a coñezo, pero bueno, a verdade que eh, Santiago, eu penso que escenario, que serviu de efectivamente de serviu de sí, escenario sí, sí. para De Para facto, películas eh, tanto no internacionais, no, sí. nacionais e galegas. Non sei agora, mundo. pero hasta fai pouco había un organismo que xestionaba to, todo o que se gravaba, o que se filmaba na cidade de Santiago. Non sei sí, se sí, siga sí, vendo, pero sí que sí, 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 habendo, pero no, sí que xestionaba todo, claro, porque dentro do que cabe, proyección e tamén eh sí, sí, un sí, sí. Unha forma de de ter recursos, ¿no? si, sí, pois eh e de protexer tamén a cidade de alguna maneira. Que fai manera. un percorrido, pois mm, por toda esa historia, por todas esas ambientacións de películas, por, lo, por os cines que había, porque agora sí, tampouco sabes que no, o, o que de... eran os os cines clásicos claro, desapareceron o, todos, o de época pero na época en que había máis dun cine, de dous. Aí está, de dous e de tres tamén, pero bueno. Bueno, pois, eso, sobre o cine, sobre as películas que se rodaron aquí en Santiago e sobre os cines que, que houve, porque realmente fala o que, des, dos... Eh, o, o, que ve, o que está ben é que seguro que algunhas películas si sí que as coñecemos, as sí, vimos... Sí, pero hai outros que non, esa bicha ese que, ese de... Eh, eso era o que te iba a decir. Justo ese que abrín, eu... Que abrín, ese no, de mira, no esta sí, película sí. non abrín. Uh mm -hmm. Bueno, pois pues tamén sirvenos para buscar esas películas que, que non coñecíamos e que a través deste, deste libro podenos animar a buscalas velas e contemplar, como sempre, a cidade de Santiago, o maravillosa que é eh na pantalla, bueno, e tamén eh en vivo, non? Pero na pantalla desde logo que luce luce moito. E a través deste libro pois podemos ver todo eso e ademais coñecer como era o ambiente, non, dos cines na cidade de Compostela. Pois edita creo que Giverni Giverni é de varios autores, polo que vedes. Si, sí, ¿no? esos 13 capítulos nos que vai dividido o libro, cada un está e escrito por, pues, mira, Suso de Toro, Moncho Lemo, ah, además... Enrique Acuña, eh Rodríguez Madriña, eu creo que mira, José Luis Losa que sí, eh, o mellor tamén os máis o... coñecidos, José Ramón Pousa, cada É eh, dicir que eh, cada de, capítulo un autor. Eh, autores relevantes, es eh xa con tanto autor e tanto, tanto coñecido e vos xa, xa non temos disculpa para non lelo e non comprarlo así que xa saben eh, o cinema e os cines en Santiago